A ocupación hoteleira en Sanxenxo supera o 85% da súa capacidade. No sector agardan que a vindeira semana se chegue ao 100%. A pesar de que xullo e agosto son os meses nos que se acada a máxima ocupación, as altas cifras de visitantes poden alongarse ata mediados de outubro. Que tal, saudos? A estancia media dos visitantes sitúase entre os 4 e os 5 días. Dentro duns minutos imos ata Sanxenxo. Agora titulares. O Executivo de Porto do Son xestiona coa Consellería de Sanidade a construción dun novo centro de saúde. A opción que se baralla para o seu emprazamento é unha parcela de titularidade municipal. Unha moza de Meis embarazada de 8 meses podería perder a súa casa en cuestión de días. A propiedade podería ser demolida por unha presunta denuncia dun irmán do seu pai falecido. Unha pequena empresa de cambados dedicada ás algas e al campo asinan un acordo para comercializar o seu produto nos seus hipermercados. Todas as algas proveñen das Rías Baixas. Rianxo será escenario dunha nova edición do Encontro Internacional Zona da Zanfona. A actividade, organizada pola Central Folque e o Concello de Rianxo, desenvolverase dende hoxe ata o vindeiro domingo. A Liga Galega de Traíñas chegará este sábado Barbanza coa disputa da 14ª bandeira Concello da Pobra. Na competición van tomar parte as 11 tripulacións que integran este ano a Liga. Arrancamos no Concello de Rianxo. A Policía Local alerta aos veciños sobre a existencia de estafas a través de correos electrónicos fraudulentos. O aviso prodúcese despois de ter coñecemento a través dunha denuncia realizada por unha veciña da localidade a que lle chegou a mensaxe dunha entidade bancaria que lle solicitaba a confirmación do seu número de conta. Dende a Policía Local recomendan non facilitar os datos persoais nin tampouco bancarios ou contrasinais. Cando isto ocorre hai que desconfiar, din, xa que o banco nunca vai solicitar información de usuario, claves e datos persoais a través dun correo electrónico. Máis cousas, o Executivo sonense xestiona coa Consellería de Sanidade a construción dun novo centro de saúde na localidade. Dende o Concello apuntan a que o actual dispensario non reúne as condicións mínimas para dar un servizo axeitado aos veciños. Problemas de accesibilidade e de aparcamento, ou mesmo a falla de espazo. Estas son só algunhas das carencias que presenta o actual centro de saúde sonense. Conscientes de que investir na reforma dunhas instalacións deficitarias é un erro, dende o Executivo están a dar os primeiros pasos coa Consellería de Sanidade para tratar de chegar a un acordo que permita a construción dun novo dispensario. O Centro de Saúde de Porto do Son está nunha zona moi mala. A accesibilidade fatal, está super abatido polos ventos do sur, está aí na Sagrada. Invertir diñeiro nunha cousa que ao cabo do tempo vas ter que cambiala, pois é absurdo, non? Entonces, incluso estuvemos estudiando a forma de melloralo, de forma accesible, e non hai maneira, non? Nos plans do goberno local estaría a poder emprazar o novo edificio nunha parcela de titularidade municipal, situada no lugar de Xío. O Concello deberá realizar un informe urbanístico, adecuar a parcela e posteriormente cederlle á Consellería de Sanidade para poder construir ali o novo ambulatorio. O que lle planteamos ao Conselleiro de Sanidade é cambiar o sitio. Nos poñerlle unha parcela que temos ali moi cerquiña, onde está pero na zona de Xío, ao lado da cartera general, temos unha parcela, poñella o suelo, pasarlo á propia Consellería para que a Consellería faga o centro de saúde. A verdade que estamos moi contentos porque, xa van a empezar a estudiar pois máis ou menos as dimensións que facería falta para este centro de saúde. Nos vamos a facer os trámites o máis rápido posible para poñer o terreno a disposición deles e, vamos a cambiar e ao mesmo tempo tamén recuperaremos aquela contorna. O alcalde de Vilagarcía súmase ás voces que denuncian a falta de recursos na sanidade pública. Alberto Varela vén de manifestar a súa preocupación polo estado no que a Xunta mantén os servizos sanitarios na vila. O rexedor alerta da falta de persoal no centro de saúde, situación que se agrava durante a época do verán. Por iso reclama a Consellería de Sanidade que dote o punto de atención continuada dos profesionais necesarios para atender as necesidades da poboación. Varela tamén pon o foco nas longas listaxes de agarda, asegura que os doentes teñen que agardar entre 8 e 7 días para conseguir cita para o médico de cabeceira e enfermaría. O igual que denuncian dende o colectivo sanitario, o alcalde Vilagarcián apunta que esta situación remata por saturar os servizos de emerxencias.
Comisión Sobreiras levará ao Tribunal Superior de Xustiza de Galicia a decisión de desestimar as reclamacións das traballadoras do Servizo de Axuda no Fogar de Sanxenxo. O persoal denunciara que o Concello mudara varias cuestións na organización do traballo, a posta en marcha dun sistema de fichaxe telefónico, a creación dunha bolsa a favor da empresa no caso da ausencia dun usuario e a fixación de gardas localizadas nos días libres das traballadoras. O Comité de Empresa do Concello denunciara esta situación ante o xulgado do Social número 3 de Pontevedra, que hai uns días decidiu desestimar a demanda. A sentenza sinala que a Administración local convocou a reunións para informar e negociar sobre os cambios a introducir cos representantes das traballadoras, a pesar de que finalmente non se chegou a un acordo. Agora, o sindicato Comisión Sobreiras levará as reclamacións ao Tribunal Superior de Xustiza por considerar que a sentenza atenta contra os dereitos das traballadoras do servizo. Atendan agora esta historia. En cuestión de días, unha familia de Meis podería perder a súa casa. Sobre a vivenda pesa unha orde de demolición porque a Axencia para a Legalidade Urbanística a ten catalogada como un almacén para apeiros. A construción ergueuna o pai de María, unha moza que está a piques de dar a luz. Ela cree que foi o seu tío, irmán xemelgo do seu falecido pai e actual titular da propiedade, o que supostamente denunciou o caso para que lle tiran a casa abaixo. En menos dun mes, María dará a luz ao seu primeiro fillo. Para daquela, pode ser que xa perdera a casa na que vive. Sobre esta construción pesa unha orde de derruba. Hay una orden de demolición que llegó una carta que supuestamente serían 3 meses, pero es para el día 15 de este mes. María explícanos que toda esta situación xurdiu tras a morte do seu pai en circunstancias sospeitosas. Dende aquela, as desavinzas familiares pola herdanza son constantes. Sei que un tío, irmán xemelgo do seu pai, asegura que agora a casa é súa porque lla vendera ao finado. Segundo a moza, o seu pai chegara a asinar un documento cando xa non se atopaba en plenas facultades. Tras a súa morte, di que a operación volveuse repetir, pero que desta volta ela non quixo asinar nada. Agora sospeita que foi o seu propio tío o que presentou unha denuncia para que boten abaixo a construción. Ya se venía a venir porque él me trajo una vez un papel y me dijo que se lo firmara tapándoselo. Yo no se lo quise firmar y luego me trajo a 2 personas para comprar y vender los 2 terrenos, ¿sabes?, para hacer una gasolinera, y él me decía que los propios se informaron en el ayuntamiento y que desde los propios del ayuntamiento quisieron mover para tirar esto abajo, y resulta que es él la persona que lo quiere tirar. A propiedade está rexistrada como almacén para apeiros de labranza. A comezos de 2018, a Policía Autonómica xa informara a Axencia de Protección Urbanística de que na propiedade se estaban levando a cabo obras. Arestora, aquí viven 5 persoas, mentres non nace o bebé. María explícanos que teñen outra casa para que marchar, pero sen tellado. Sí, solo que la casa de mi madre está sin tejado. Pondremos un plástico y llevaremos lo más importante, para no quedarnos sin nada, porque el día que vengan de la orden de demolición vendrán con Guardia Civil, con refuerzos y nos quitarán a la fuerza. Así todo, María e os seus familiares tentarán mover Roma con Santiago para evitar a derruba da casa. Xa se puxo en contacto co Concello de Meis e solicitou un abogado do oficio. Tamén asegura sentirse arroupada polos veciños da zona. Coa súa axuda, di, confía en frear as pás cando veñan tirar a casa. Parar toda la carretera, con coches, camiones, tractores y pancartas y la gente. A loita de María tamén se pode apoiar dende as redes sociais a través da páxina Ayuda a María. A Deputación de Pontevedra xa está lista para o novo mandato. Hoxe os deputados tomaron posesión na nova corporación que volverá a ter como presidenta a socialista Carmela Silva. A comarca do Salnés volverá a estar amplamente representada polo Partido Popular. Serán os edís de Sanxenxo e de Vilanova, Pazlago e Javier Tourís os encargados de representar as demandas dos municipios salinenses no pleno provincial. A grovense Noemí Outeda fará o propio pola banda do Partido Socialista. Precisamente son os socialistas os que decidiron dar voz á comarca de Caldas. Manuel González, secretario xeral da formación nese municipio, tamén ocupou hoxe o seu posto como deputado. Quedan sen representación na corporación provincial os nacionalistas da comarca. Bueno, dentro duns minutos no Pontevedras 10 contaremoslles todo o que deu de sí ese pleno de investidura na Deputación de Pontevedra. Agora seguimos con máis asuntos. A ocupación hoteleira en Sanxenxo supera o 85% da súa capacidade. Os hoteleiros agardan que a vindeira semana se acade o 100%. Aínda que xullo e agosto son os meses máis fortes, as altas cifras de visitantes poden chegar ata mediados de outubro. A chegada do bo tempo comeza a notarse na ocupación hoteleira de Sanxenxo. Os establecementos atópanse preto do 100%, unha cifra que dende o sector agardan alcanzar nos próximos días. Bueno, pois estamos empezando o mes de xulio e o certo é que as previsións son boas, temos o hotel prácticamente cheo, estes 2 primeiros días un poquinho máis frouxo, pero a partir de mañán xa estaremos prácticamente ao 100%.
A estancia media dos visitantes sitúase entre os 4 e os 5 días. A pesar de que xullo e agosto son os meses nos que se alcanza a máxima ocupación, as altas cifras de visitantes poden alongarse ata mediados de outubro. Si hace 15, 20 años hablábamos de que se trabajaba julio y agosto, hoy podemos hablar que estamos trabajando junio, julio, agosto, septiembre, inclusive hasta el 15 de octubre la ocupación se mantiene muy bien. Son moitos os factores que converten a Sanxenxo nunha das localidades máis visitadas de toda Galicia. Dende o sector destacan que o que máis abunda é un turismo familiar que busca a tranquilidade, as praias, a natureza e a gastronomía. É un turismo tranquilo, familiar, con unha amplia oferta gastronómica, con unha amplia oferta de playas de calidade, con moitos establecimientos tamén galardonados con distintivos de calidade. Entón, bueno, pois é unha oferta en conxunto de calidade. La gente viene a Sanxenxo ante todo en esta temporada por el sol y la playa. Claramente somos ese destino vacacional, pero es cierto que la gente también pone muy en valor la gastronomía, el paisaje, el enoturismo, los deportes náuticos, nuestro ocio nocturno que es de gran calidad. Por lo tanto, ese conjunto, esa suma de valores es lo que hacen de Sanxenxo un destino tan especial. O sector do turismo é un dos máis importantes de Sanxenxo. Telmo Martín aseguraba hai uns meses que grazas aos visitantes o paro descende na vila por debaixo do 1%. Os hoteleiros confirman estes datos. Es que las estadísticas dicen que más del 60% de la generación de empleo es turístico, así como se dice que más del 80% del Producto Interior Bruto de Sanxenxo es turismo. Nos últimos anos, a ocupación hoteleira acadou os seus mellores rexistros, sendo o ano máis destacado o 2017. Dende o sector agardan poder achegarse a esas cifras de visitantes. Bueno, seguimos en Sanxenxo porque as bandeiras azuis xa ondean nas 14 praias da localidade que conseguiron ese distintivo. As autoridades da vila izaron o estandarte da praia da Panadeira, a novidade deste ano. O Concello di que xa está a traballar para que os areais de Área da Agra e de Nanín alcancen ese distintivo no 2021. O Concello de Sanxenxo pode presumir de ser a vila de España con máis bandeiras azuis. O municipio loce o estandarte nas 14 praias que conseguiron este recoñecemento. Ademais, en 11 delas inclúese outro distintivo de praias en fumio. É o caso da Panadeira, na que hoxe acudiron as autoridades para facer o tradicionalizado da bandeira azul. Acabamos de ter un acontecemento aquí moi importante e que eu me sinto moi orgulloso delo porque esta praia de Panadeira onde nos encontramos facía máis de 10 anos que non tiña bandeira azul e por fin conseguimos bandeira azul para a praia de Panadeira. Acabamos de dizer a bandeira, a outra bandeira branca de praia sin fume tamén, é unha praia que recomendamos que non se fume nela e por tanto eu creo que é moi importante todo isto. Por tanto, Sanxenxo siga apostando polas bandeiras azules, por tanto siga apostando polos socorristas, polos sanitarios, pola limpeza nas praias, por acceso para minusválidos, por os baños, etcétera, etcétera, etcétera. Cumprindo todo isto, pois Sanxenxo sigue crecendo e en temporada estival seguimos sendo líderes en toda España. Para alcanzar este recoñecemento, que segundo o alcalde a praia facía máis de 10 anos que non recibía, o Concello mellorou os accesos á praia dende o Parque da Panadeira. Sí, mellorou o acceso moito aquí da zona. Bueno, outro día estivemos aquí celebrando que se abrira definitivamente o Parque de Panadeira, debe unha remodelación moi importante e tamén hai un espazo aí verde que se pode ver ahora mesmo con césped e eu creo que quedou unha zona moi bonita que vexo que o máis importante é que cando o Ayuntamiento invirte cartos nunha actuación como foi o Parque de Panadeira, pois que as persoas o poidan disfrutar. Eu estou encantado de que cada vez hai máis nenos e máis persoas aí paseando e disfrutando deste espacio tan maravilloso nun entorno invidiable. Telmo Martín asegura que non se conforman cas 14 bandeiras e esforzaránse para conseguir o distintivo nas 16 praias de Sanxenxo. Temos que seguir traballando para que dúas praias que se nos resisten, que son Área de Agra e Nanín, a ver se podemos ter bandeira próximamente. Non vai ainda poder ser seguramente en algunha delas o próximo ano porque hai que cumprir durante uns anos uns requisitos, pero estamos loitando para que consigamos pois esas dúas bandeiras que sumaríamos ás 14 que temos 16 bandeiras azules. O Concello xa comezou a traballar nestes areais. En Nanín fixéronse obras no servizo de sumidoiros para emendar o mal estado da auga, traballos que tamén se levarán a cabo en Área de Agra. E o Centro de Coroso en Ribeira ofertará de cara ao vindeiro curso 3 ciclos de FP dual en empresas. 2 deles pertencen ao ciclo de grau medio en elaboración de produtos alimentarios e un no ciclo de grau superior en mantemento de instalacións térmicas e de fluidos. Serán en total unhas 44 prazas as que se oferten. Neste centro de formación, os 2 novos ciclos de elaboración de produtos alimentarios realizaránse en colaboración coa empresa Ángel López Soto e con Salica. O de mantemento de instalacións térmicas e de fluidos vai se realizar en colaboración con Aluminios Cortizo, Amegrove, Conserva Ría de Arousa ou Rotogal, entre outras firmas. A Xunta, a través da Consellería de Educación, con esta oferta, pretende impulsar a empregabilidade dos titulados e axustar a formación profesional ás necesidades dos sectores productivos locais de cada comarca.
As algas da ría de Arousa poderánse mercar dende agora na meirande parte dos hipermercados al campo de toda España. Unha pequena empresa de Cambados dedicada á comercialización de algas acaba de asinar un acordo coa multinacional para vender os seus produtos nas súas tendas. Kombu, wakame ou espagueti de mar son só algunhas das variedades a disposición do cliente co selo desta empresa cambadesa. Con apenas un ano de traxectoria, o proxecto empresarial de Cristina e a súa socia vai dar agora un salto de xigante. A empresa La Patrona, especializada na comercialización de algas, acaba de asinar un contrato con Alcampo para distribuir o seu produto. Todo esto es gracias a una colaboración que tenemos con un distribuidor en Madrid, Serpesca, y bueno, pues gracias a ellos hemos accedido a esta gran superficie. Pues parece ser que cada vez más las algas están ya en todas partes y bueno, pues les ha parecido interesante incluir estas verduras del mar en las pescaderías, porque están en todas las pescaderías de los hipers de Alcampo de momento. Con esta nova vía de negocio, a súa pequena empresa con sede en Sete Pías verá incrementada a súa demanda dun xeito exponencial. Elas din estar moi ilusionadas co proxecto que asumen como un reto. Hay que ponerse rápidamente las pilas para abastecer a la demanda. E, bueno, pues en eso estamos. Todo o produto co que traballa La Patrona ten a súa orixe nas Rías Baixas. As algas chegan aquí procedentes de diferentes confrarías como a de Cambados ou a da Illa. Están especializadas en 5 variedades: kombu, wakame, espagueti de mar, leituga e alga percebe. O tratarse dun produto saudable de rico e variado sabor, ten unha demanda cada vez maior. Hay empresas que ya llevan muchísimo tiempo y hay gente, por ejemplo, la gente vegetariana o con problemas de enfermedades que ya vienen consumiendo algas desde hace mucho tiempo. Lo que pasa es que sí que puede ser que fuera una minoría. Y ya también desde hace bastantes años, cada vez, yo diría como 3, 4, 5 años, lo vemos más en los restaurantes, en las cartas. Por lo tanto, ya la gente de verlo en los restaurantes pues ya empieza a interesarse para comprarlo en la tienda y llevárselo a casa a cocinarlo. Cristina di crer no produto e na oportunidade de negocio que representa. A longo prazo, tanto ela como a súa compañeira agardan manter e consolidar o negocio, obxectivo que vai parello á normalización das algas no menú diario dos fogares. Mais cousas, Xosé Antonio Neira Cruz co Enigma do baúl pechado faise coa segunda edición do concurso de literatura infantil e xuvenil Carlos Mosteiro. O certame está promovido pola Asociación Cultural Barbantia e o Concello da Pobra. A segunda edición do certame de literatura infantil e xuvenil Carlos Mosteiro xa ten gañador. Esta mañá dabas a coñecer o fallo do xurado. Foi o propio alcalde o encargado de desvelar o nome do gañador e o título da obra. Parabéns ao gañador, o Xosé Antonio Neira Cruz, que é o gañador con esta obra, O Enigma do baúl pechado. O xurado destacou a alta calidade da obra presentada, que foi elixida de xeito unánime. Todo o libro ten unha linguaxe poética moi fermosa, e se move dentro dos parámetros do que podíamos chamar o realismo maravilloso, non? Co cal está tratando un tema moi duro, pero ao mesmo tempo está tratando cunha utilización, cunha escolla literaria que o fai realmente singular, non? Por outra banda, é tamén un texto que dende o principio non nos permite respirar, non? Nas 3 primeiras páxinas aparece un baúl, de aí o seu título, cun contido realmente moi enigmático que eu non vou a revelar, porque o libro hai no que ler, pero que vai facer, ou vai ser, digamos, o leitmotiv que nos vai ter toda a obra aí enganchados ata o final, non? A mí a verdade que me encantou, non? Por este realismo maravilloso, polo tratamento da multiculturalidade, do recoñecemento de valores como a amizade, a solidariedade, o respeto polo outro, non? O respeto por outras culturas. Pareceme que é un libro que vai a dar moito xogo, non? Todos eles destacaron o prestixio e repercusión do premio nesta segunda edición, xa que o autor premiado é un escritor moi recoñecido no panorama literario galego e tamén no nacional, con premios como o Merlín, o Barriga Verde ou o Lazarillo, entre outros. O acto de entrega do premio consistente en 1.500 euros en metálico e a publicación da obra na colección Árbore de Galaxia terá lugar o vindeiro mes de novembro. Na primeira edición do certame, a obra gañadora foi Os Fantón, de Patricia Mayo. Rianxo será escenario dende hoxe ata o domingo dunha nova edición do Encontro Internacional Zona da Zanfona. A edición deste ano contará coas actuacións de Germán Díaz e Benxamín Otero, entre outros moitos. O Festival Internacional de Zanfona, organizado pola Central Folque, en colaboración co Concello de Rianxo, cumpre xa 15 edicións. Trátase dunha cita consolidada no calendario cultural rianxeiro, e é un referente internacional que converterá a esta vila mariñeira dende hoxe ata o domingo no punto de encontro para os amantes deste instrumento tradicional.
A oferta nesta edición será do máis variada, con sesións didácticas, concertos a cargo de prestixiosos especialistas, máis tamén algunhas actividades abertas ao público en xeral, como é o palco da zona da Zanfona, o xantar e tamén a posterior foliada. O programa basicamente van ser concertos o venres e sábado pola noite. Temos o venres a presentación do disco do zanfonista Germán Díaz, que acompañado do oboísta Benxamín Otero van a presentar 13 cancións bonitas. Vamos a ter un entremés esa mesma noite sobre o conto, fantástica historia de María Rosa Doval, que era unha cega que no século XIX camiñaba todos os anos de Pontevedra a San Petersburgo, ou iso é o que conta a lenda. E o sábado vamos a ter un baile con o Val, que tamén presentan o seu disco Baile en Masó. Todos os concertos son de baile, de balde na Praza Rafael Dieste, e a partir das 10:30. Aproveitarase tamén este encontro para presentar o repertorio zanfoneiro, coa segunda entrega do cancioneiro Zona da Zanfona, publicación de acceso gratuito e descarga libre, que pretende ser unha escolma de cancións coas aportacións dos docentes de todas as escolas de zanfona de Galicia. A actuación de mellora de seguridade viaria nos accesos á gardería municipal, o CPI Julia Becerra, pabillón deportivo e campo de fútbol da Bouza en Ribadumia xa está en marcha. As obras teñen un período de execución de 3 meses e contan cun investimento próximo aos 190.000 euros. Os traballos provocarán cortes de tráfico intermitentes e por treitos en toda a zona. O Concello de Lousame organiza un curso sobre o uso responsable de Internet e redes dirixido a nenos de idades comprendidas entre os 6 e os 12 anos. O curso terá lugar todos os venres de xullo e agosto en horario de 12 da mañá a 1:30 na Casa de Cultura. O número de prazas é limitado e a inscripción pode realizarse na propia Casa de Cultura. O Festival Revenidas de Vilaxoán quece motores para a súa 16ª edición. O evento celebrarás entre o 9 e 11 de agosto no Porto da Vila, convertendo-a nun encontro multicultural no que a música será protagonista. O día grande será o sábado 10 coa gran sardiñada popular, gala de circo pro refuxiadas, pasarrúas e os concertos de grupos como Gatillazo, Talco ou Valira. O Concello de Vilagarcía destina case 340.000 euros á posta en marcha do novo sistema de xestión tributaria. O obxectivo do investimento é mellorar o sistema informático actual e axeitar as necesidades das novas tecnoloxías. A operación finánciase cos fondos europeos do proxecto Vilagarcía Avanza e conta cun prazo de execución de 17 meses. A Liga Galega de Traíñas chegará este vindeiro sábado Barbanza coa disputa da 14ª bandeira Concello da Pobra do Caramiñal. Na competición tomarán parte as 11 tripulacións que integran este ano a Liga Galega. A regata, cuxo inicio está previsto para as 6 da tarde, é a terceira proba puntuable da Liga Galega de Traíñas A. Nela tomarán parte os 11 clubs que integran este ano a competición máis importante a nivel galego, na que non estará o equipo anfitrión. Ares parte como favorito, aínda que non se poden descartar a ningunha das 5 embarcacións que comandan a clasificación xeral, polo que se prevé unha regata moi igualada. É a terceira cita da Liga, que empezou o fin de semana pasado. E, bueno, este ano está bastante reñida competitivamente falando a cousa, porque hai 5 equipos que poden levar a bandeira que temos detrás. E, bueno, é unha regata bastante amena de ver, son 6 largos, vemos os barcos pasar máis a menudo. Resaltar o tremendo esforzo que fai o Club Remo Puebla organizando esta bandeira, entregando premios. Estou seguro de que a 14ª bandeira Concello da Pobra non será ni moito menos a última. O Club Remo Puebla é un dos históricos, un dos clubs máis históricos da nosa competición. Hai que agradecer tamén enormemente nese aspecto o esforzo que fan os concellos, neste caso o Concello da Pobra do Caramiñal, que axuda e apoia o remo a nosa competición. A pesar de non participar con equipo na LGTA, o Concello decidiu seguir apostando por esta bandeira. É unha pena que non contemos coa tripulación local este ano na Liga, pois prácticamente a última hora colgouse a Traíña e non se saiu ao mar este ano, pero decidimos manter a regata como un club integrante da Liga desde o inicio hasta a última temporada e que, por suposto, espero que poñan todo o empeño en volver para o ano desde a Liga B
e consideramos que era un espectáculo importante para o Concello, xa unha tradición arraigada nas nosas costumes, e esa importancia que ten tamén para motivar aos máis novos que están facendo un traballo excelente coa canteira, pois que vexan nas traíñas o seu obxectivo, que teñan a oportunidade de ver o espectáculo máis importante a nivel galego. Despois por arriba está a CT, como todos sabemos, pero a nivel galego aí están as mellores traíñas. A proba nadarse na Pobrense é unha das máis espectaculares dentro do calendario desta competición, a 6 longos en vez dos 4 tradicionais. Nela repartiránse uns 9.000 euros en premios. Facemos agora unha pausa para a publicidade, pero de contado estamos de volta coas noticias da cidade de Pontevedra.